David. Vive na estrada. É enxeñeiro agrónomo. 10 anos traballando no campo. Especialista en viveiros, podas e enxertos. Asesor das hortas dos seus amigos e familiares. Pode facer de todo, menos unha cousa. É incapaz de rematar unha lección sen contarnos un conto. Co seu máis de 1,90 m, el é o noso mestre máis grande. Ola, que tal? Cando chega o verán, o último que apetece é quentarse na cociña, verdad? Pero é o momento de facer leña. Pero antes de facer leña, temos que poñer a punto a nosa ferramenta, neste caso a motoserra. Así que tomade boa nota dos materiais que nos van facer falta, porque hoxe ides aprender a poñer a punto a vosa motoserra. Os materiais para facerlle un mantemento caseiro á nosa motoserra son unha motoserra, chaves e cepillo e unhas luvas. O primeiro que temos que facer é coñecer a nosa máquina. Entón, vou vos explicar as partes da motoserra. Primeiro está o elemento cortante, a espada coa cadea. Vedes, neste momento, teño a cadea completamente libre. Como a trabamos? Con esta palanquiña que está diante da asa dianteira, que é o freo da cadea. Este elemento é un elemento de seguridade moi importante, xa que cando non estamos cortando, temos lo que ter accionado. Trabada, libre. Se volvo a trabar, a cadea queda trabada. No caso das motoserras, o tubo de escape do motor está sempre mirando para adiante. Deste xeito, os gases non veñen hacia nós e non nos intoxican. Na asa traseira temos o bloqueo do acelerador. Vedes? Se o pulso non vai. Sen embargo, se lle dou a palanca do bloqueo, xa acelera a máquina. Despois temos a palanca de encendido ou de apagado. Neste momento está en posición de apagado. Posición de arranque en frío. Posición de arranque en quente. E por último, teño o cebador do motor, que nos vai inyectar combustible á bomba de arranque. Deste lado de aquí temos dous depósitos. Por un lado está o depósito do combustible, onde leva a mezcla de aceite máis gasolina, que é o que vai dar a alimentar o motor. E por outro lado teño o depósito do aceite, que vai facer que engraxe todo o conxunto da espada da cadea. Este é o tirador de arranque. Despois, esta placa que vedes aquí, máis ancha, o que fai é proteger a man dereita, xa que a parte inferior da motoserra vai en retroceso, vai soltando virutas que veñen todas pola parte inferior da motoserra, e esta placa fainos de protección da man. E no medio temos este muelle. Isto é o amortiguador que absorbe as vibracións da espada. Deste xeito, as vibracións provocadas pola espada non nos van ás nosas mans. E xa por último, debaixo desta tapiña está o filtro e a buxía. Estas son as partes da motoserra. Agora vou vos enseñar a coidalas. Antes de arrancar a motoserra, temos que comprobar unha serie de elementos. Primeiro, o estado da tensión da cadea, que non este ni moi tensa ni moi ríxida. Outra cousa que hai que comprobar é o freo da cadea. Comprobar que a traba e que a solta. Outra cousa que temos que comprobar é o muelle inferior. Aí está, vedes que hai amortiguación. Tamén temos que comprobar que o tiraflector ten a corda enteira, sen fíos. Comprobar os depósitos, o nivel dos depósitos, tanto do combustible como do aceite.
E xa por último, debaixo desta tapiña, temos que comprobar o estado da buxía. Retiro o capuchón e agora afrouxo a buxía. Comprobamos o estado da buxía. En este caso, bueno, xa estou vendo que ten un pouquiño de suciedade, así que con meu cepilliño voulle dando. E agora o filtro. O filtro é esta peza que estaba aquí, vale? E xa vedes que a veces se obtura pois con serrín, con polvillo, pois nada, un simple cepilliño. A máquina xa está a punto. Bueno, non vou dicir nada porque te non sei se encendo ou non, así que ímolo comprobar. Sabedes que funciona. E ata aquí a lección de hoxe. Non acabo sen decir que cuidado coa motoserra, que é unha ferramenta moi perigosa. Vale, tede moito ollo con ela. Espero que vos gustase, que vos fora de utilidade, e non me despido sen contarvos un chisteciño. Isto era Joseba, que chega a maquinaria agrícola Pachi. E lle di: "Aí va la hostia, Pachi. Quería cortar unos pinos e necesito unha motosierra. Hombre, pues llévate esta, que cortas 200 pinos al día. Ya verás, pruébala, ya verás que bien te va." A la marcha con ela, e o día seguinte volve Pachi a abrir o seu taller mecánico, e xa estaba ali Joseba na porta do taller. "Aí va la hostia, Joseba, que haces aquí, pues?" "Pues nada, que ayer me puse a cortar con la motosierra e solo pude cortar 50 pinos en todo el día. ¿Qué ha pasado aquí, pues?" "Aí va, pues vamos a mirarlo." Entón, colle Pachi, arranca a motosierra, e Joseba quedase así sorprendido e di: "Aí va la hostia, e ese ruido." Veña, chicos, ata a próxima. Ata a próxima, David. E non rías tanto, que aínda che queda moita leña que facer. Pero antes, imos repasar como ter lista a motosierra. Primeiro, hai que coñecer ben a máquina. Despois, é importante comprobar que a cadea non estea nin moi tensa nin moi apertada, que o freo da cadea funcione, que o resorte que amortece as vibracións do motor estea en boas condicións, que o tirador non teña a correa rota. Comprobamos os niveis dos depósitos de aceite e combustible. Finalmente, miramos se hai que limpar as buxías e o filtro. E por último, e non menos importante, mirar que prenda.